Bueno, pois xa temos a pintura a golpe de luns. A ver se empeza a pintar rápido o Matías, porque penso que pinta mal a semana. Outra peza chave da logística é a recollida de entullo. Para cal dous contedores semellen escasos para o pinche. Que? Buenas. Onde botamos isto? Collerán os dous aí? E logo para que trouxeche dous? Deixa os tres. Non, chegan ben dous. Non hai Con tanta todo o que merda. hai que tirar. Todo o lixo que hai aquí, todo entullo, logo se enche, Non hai tanto, que a mitad do relleno xa o leva aí. Que hai que botar a soleira. Deixo dous ou deixo os tres, que fajo? Non, deixa os dous. A ver se os metemos aquí. Veña, de acordo. Que esperara por nós. Enchíamos un contedor, xa levaba un posto e que deixaba dous. Vou ter que empezar a ver eu as obras, porque se me foi a cabeza. Hai que recoñecer que os operarios foron optimistas á hora de afrontar a reforma de Erbiñou. Mais Adrián está disposto a cumprir coa súa palabra. Bueno, veña, Litos, ti colle a mar, ponte a tirar xa ali o jaliñeiro, e a Mati, ti botelle unha man. Vou meter eu matando aí coa marra, reventándome os brazos, que poucos teño xa. Cando veña o chimpín xa tiraremos todo. Pero si xa tes avanzado. Sí. Veña, vai Claro, dando. matámonos os demais por ti. Eu xa aprendí moito contigo. Fai o que queiras, despois non che gusta que te chamen vago. Sí, claro, como tú faz que faz, pero non faz. A xefes como Adrián, non lles hai que fazer moito caso. Caso de abondo semella que lle fixeron cando mandou trasladar o maior pedido de maquinaria que se lembra. Que? Chegará a maquinaria, non? Debe chegar, ó. Non sei que ides facer, Con pero... tanta cousa? Pois non sei, é para dar os chai, senón aburrídervos. Claro. A ver que facedes con ela. Pero para onde vas con tanta máquina? Eu que sei, está loco este tipo. Non, fala que o tengo encargado, a mí non me digas nada, Un cargado non ten ni idea. Este Adrián trae para aquí 800 máquinas, cando eu xa lle dixen que non vai utilizar nin a mitad. Isto xa non sei nin para que o pediu, era mellor que quedara na nave ali. Porque xa estou vendo que hai que facer unha soleira e... E xa sabes a quen lle vai tocar, non? Lito sempre protestando, ahora que dis que moita maquinaria. Se non hai maquinaria, por que non traio? Se atraio, porque atraio. Le veio una sorpresa porque Rosa pintara meio tan mal que non iba a ser posible facer a obra. Hoxe llegaron, descargaron máquinas, estoy súper contenta. Pero para onde vas con tanta máquina? E para aquí no medio, que ahora que nos vamos remexer con tanta máquina, como pasou Pois co aí chimpín agora aí? porque hai que descargar, ou Sí, e deixalo no medio para descargar. Ahora, como home, se non traballamos? salía o camión. Ah, bueno, por mí perfecto, que así non traballamos, descansamos. No, se queres, carrexas a carretilla. Todo pinche desexa berralla ao jefe, porque o jefe a veces é un pesado. O que non había que coller era tanto choi, había que pintar, enfuscar e arrancamos. Home, claro, pero ti máis rosa sempre facedes igual. Sí, ti É o máis que hai. rosa, sí. A máquina saca de aquí, igual que a metiches, volves a sacar fora. A ver como nos remexemos aquí, con tanta máquina. Veña, vamos! Non alquilache un semáforo, para que pase primeiro esta, logo aquela, logo esa, de outra, la caila. Co semáforo había que dar a litro na cabeza. Bueno, voulle dar aí, senón non acabamos. O xefe de obra non quere entrar en detalles e prefire dedicarse ao tema central, a demolición. Bueno, pero vou a chanzar isto aquí un pouco, que me ven ben para a soleira que se vai facer aquí. Mentres Adrián esnaquiza, Matías refresca as súas orixes. Bueno, Marisol, ¿así que es de Montevideo? Soy de Montevideo, sí. ¿De qué zona eres? Del Cerro. Uy, qué guay, yo de la Guada. ¿Y cando vineches? Nos 2005, Pues eu en 2006. poder falar con Matías de nosas cousas, de recordos, de noso pequeniño pero bonito país, é moi agradable. Tivimos a mesma idea, Sí. marchar para outros para lados. mejorar. Para mellorar. Eu vim por meu pai que estaba enfermo, mas tamén para mellorar, sí, como que non, é outra vida aquí. Sí. Aquí vivimos con moita tranquilidade, é un país moi seguro este, y ali la inseguridade es lo que más prema, es lo que más nos empuxa a sair do país. Tenemos que comenzar. De aquí, ¿qué sacamos? Pois quitamos todo. Menos isto non, a mesa, mas todo petit. Muy ben. As lembranzas da súa xuventude en Montevideo cargaron a Matías cunha enerxía de desfeita e eliminación de refugallo afeito. Dio, confirmouse o que decía Litos, recollendo todo o que había no galpón, lavadoras, tablas, colchóns, primer día perdido. Día 1. Sorprendentemente, Litos comeza rosnando. Hala, sí, xa lle podes dicir ao do contedor que veña xa, xa non sei para que marchou. Mira que dixe que deixaran 3, pero a Litos nunca se lle fai caso. Polo casual, Esta vez... a ver ahora non esta vez tiramos. tens razón. Claro, no, teño a sempre. Esta. Pero nunca se me fai caso. Dio, xa están cheos os 2 contenedores, que traigan outro. Marisol, Dime,
Vamos ter que sacar as galiñas, senón imos facer o guiso antes de tempo. No, pobriñas, las quito ahora mismo, espera. Vale, se Marisol botou as galiñas fora, para botalas ali noutro pendello que tiña, pero nas ten ben enseñadas que non houve maneira, querían volver para o seu sitio. Pouco máis non somos capaces de pillalas. A Litos ainda lle escapou unha. Capó pa monte, Leticia. Ven aquí, Leticia, toma, toma. Teñen nome e todo, como se lles fixera algún caso, se as chaman. Porque nosotros estamos chamando Arminia, Armenia, Hortensia, Ribadumia, Cortisol e Nicaso. Cago na virina. Ven, vamos. Pensa que están matando a galiña. Enfadouse. Ven aquí. Ah, gracias. Iso é bravo, Van tirarme o pendello das galiñas, eu teñoles moitísimo cariño, son só catro, Dominga, Dorinda, Leticia, porque ten a cresta así como si tivera unha corona, parece a reina, Leonor, son aquí os animais son moi da casa, totalmente, por eso estoy preocupada por o galiñeiro. Toma, Mati, isto garda yo aí que é aceite. Hola. Rosa, que tal? Ben, que? Aguantou, non? Un pouco? Hasta ahora sí. Menos mal tamén, senón, se non chove o primer día xa non temos que traballar o resto. Bueno, ti as ganiñas chovou non son asustas, Litos, eso só sabemos. Hola, Rosa, ¿qué tal por aquí? Hola. Tomando unos mates, ¿qué Non, eres? sabe eso, mira, ti tomas mate, que aquí o noso uruguayo do equipo creo que mate nadiña, non? Matías solo é uruguayo para o fútbol, porque no toma mate, no toma café, otro tema importante. Toma té, non sei si pensa que é inglés. Creo que o único que tes do uruguayo é que che gusta o fútbol. Oh, Sí. ¿De Nacional o Peñarol? Peñarol. Nacional. No. Tenemos problemas. Nacional, lo que me faltaba. Bueno, eu necesito unha explicación. Eso que ven sendo un dé por Celta daqui? Mais ou menos. Mais ou menos. Non me avergonzo de non tomar mate. Avergonzaríame de ser de Nacional. Xa non empezastes tan mal. Aí, eso xa está medio vaciado. Xa vin aí un contedor que xa está a tope, non? Cheo. A pala xa traballou. Pois sí, tuve sacando aí os niveles tamén. Non leva moito un tullo, pensei que iba a levar máis. Antes era unha lamoeira e agora é... Pois todo cheo de ladrillo, de tella e... E vos, algunha dúbida co que hai que empezar a eu salpicar? teño unha bastante grande. Calitos. E a xente que dixete que iba a vir? Bueno, vos a sodes tres e mañán ven Carles. Vale? Anda, maña ben, sí. Así que... Falta fai. É que facemos con estes pendellos, porque falamos de deixar as paredes detrás, pero a verdade é que tanto das tortas, ainda por riba a bloque de 10. Eu casi che diría que tires todo, salvo que ti Lo non que ti estés de digas, lo acordo. que ti digas, eu creo que Sí, si porque ti así queda o pensas cierre que- todo sí, en línea con parello. aquel, dereito está este. Bueno. Vale, pois todo listo. Veña, vamos sacar aí os niveis, que se fai de noite, sabe? Que ahora... Sí, nosotros vamos ir copiando xa que vais en Así vemos mellor o lazo. Estoy muy ilusionada porque si me fan a soleira, eso es todo lama por todas partes, a casa sempre chea de porquería. A ver, Rosa quedou medindo. Espero que así sexa. Marca sobre a Aquí soleira da xa foi o porta. punto que sacou, bueno, da casa que quería el que fora a este nivel. E Vale. aí temos 8 para baixo. Eu saco o nivel 8 para baixo. Eu penso que daqui a ali 5 centímetros debían chegar, non? Daslle a caída pa ali. Claro. Sí, máis menos temos 10 metros dende ali, quedache unha pendente dun 5%, que Claro. está ben pa caída da auga. Debería chegarte, non? Sí. O que non sei é que altura che collerá ali, Miráchelo. Miramos ali. Que non ali- quede un escalón demasiado alto. Ali igual lle temos que facer unha rampla un pouco... Matar o escalón, matar non? o escalón. Creo que eran máis menos 18 metros cuadrados de tella, sápido así, en color vermello. E nada, dadelle caña que sabes que... Sí. Non quero escutar a Litos o último día, Isto foi cousa túa e Vamos miña. coitar igual. É así toda a semana. Día 2, día 3, día 4, día 5, día 6, día 7, porque vamos ter que vir 8, 14, 25. Polo momento, no día 1 xa houbo que traballar pola noite.